Dende cativa gustoume moito a bioloxía e todo o que tiña que ver co sistema nervioso. Por iso, despois de estudar o grao en bioloxía, decidín realizar a tese de doutoramento en neurociencia, concretamente en esquizofrenia. O que máis me interesa dentro da neurociencia é a psiquiatría e a neuroloxía, pero actualmente son investigadora postdoutoral nun proxecto no que utilizamos polvo para estudar como inflúe no sistema nervioso humano e se favorece un envellecemento saudável. Ata agora non atopei ningunha dificultade por ser muller e investigadora, pero sí que é certo que formeime sendo todos os xefes homes. Actualmente, cada vez máis, as mulleres están conseguindo postos de xefas de grupo.